Os concellos de Rianxo e Boiro traballan de xeito conxunto nun proxecto que posibilitará a construción dun centro de acollida de animais abandonados. O recinto, que estará emprazado no lugar de Triñáns, na parroquia boirense de Abanqueiro, virá a dar resposta a unha necesidade de ambos municipios, que na actualidade teñen externalizado este servizo. A xestión conxunta do centro permitirálle optimizar esta prestación, o tempo que abaratarían custes. Tanto nun concello como noutro veu supoñendo un importante custo anual para as arcas municipais, e tamén entendemos que hai marxe de mellora na propia prestación de servicios nos dous concellos. Por tanto, con esa finalidade, sentámonos a traballar, estudamos as distintas posibilidades e chegamos á conclusión de que impulsar este centro conxunto de recolle, este centro compartido, pois podía beneficiar en todos eses ámbitos. Por un lado, abaratar os custos da prestación do servicio e prestalo dunha maneira moito máis eficaz. Por exemplo, hoxe, cando recollemos un can abandonado, por poñer un exemplo, este trasládase ao centro de acollida de referencia que temos, que está en Zas. Iso, por suposto, ten uns custos, pero ademais aquela persoa que reclama ese can perdido ten que desplazarse a este centro para recollelo. Por tanto, entendemos que beneficiará tamén aos veciños que ese centro este aquí próximo, e aos efectos de fomentar unha adopción destes animais que están aí e que non teñen dono, pois tamén o feito de que este aquí próximo, pois seguro que nos beneficia moito. Os dous concellos atópanse actualmente no proceso de busca de financiamento para levar a cabo este proxecto. Trátase da nova liña de colaboración que manteñen dende hai algún tempo estes dous municipios, en clara sintonía tamén co traballo que desenvolven a través da Mancomunidade Barbanza-Arousa. Este proxecto realmente hai que contextualizalo xa nun posicionamento común dende o comezo da legislatura, non só do Concello de Rianxo de Boiro, senón incluso do ámbito do conxunto da Mancomunidade. É dicir, de feito, vimos de modificar os estatutos da Mancomunidade para que os fins da entidade sean moitos máis que os do turismo, que podamos prestar outros servicios de interese de maneira conxunta. Entón, con ese mesmo sentido, hai outros proxectos, hai outras actuacións que tamén vimos analizando, se non entre todos, entre algún dos concellos que formamos parte desa mancomunidade.